orixe da raza limiá encadraríase no tronco cántabro e a súa existencia pódese explicar, segundo Sánchez Belda, pola súa superioridade fronte a outras razas veciñas debido ao seu gran porte e á súa aptitude de tiro. Son poucas as referencias bibliográficas históricas onde buscar información da limiá. No ano 1936, na Geografía General del Reino de Galicia, aparece nomeada como unha raza ibérica de gran talla e aptitude para o traballo. En tempos, a limiá foi unha grande exportadora de gando fora da súa comarca natural. Os bois, coñecidos e apreciados, comercializábanse en Madrid e no País Vasco. A xigante das autóctonas galegas fórmase na comarca ourensá da Limia, da que toma o seu nome, unha zona de gran riqueza agrícola e recursos pastables na época anterior á canalización da lagoa de Antela, que marcaba o territorio. A raza estendíase a áreas limítrofes como o Val de Monterrei. Os exemplares de limiá acadan o maior tamaño de todas as razas bovinas autóctonas de Galicia en perigo de extinción. Tradicionalmente utilizábase como animal de traballo, leite e carne. Non obstante, coa perda do seu hábitat natural, o de secar a lagoa de Antela e coa chegada da mecanización ao rural, estes exemplares foronse facendo prescindibles para as tarefas nas que antes se necesitaban, descendendo o censo drásticamente ata case a súa extinción. Pero nos anos 90 comezan os traballos de recuperación e hoxe en día pódense atopar explotacións da raza polas 4 provincias galegas. A raza limiá agrupa animais de perfil subcóncavo a recto, hipermétricos de proporcións mediolíneas e tamaño grande. A cabeza é mediana, con fronte ancha e testa recta, orellas grandes e peludas, cara longa e fociño ancho. Os cornos preséntanse en forma de gancho curto nos machos, mentres que nas femias son grandes, longos, en espiral e coas puntas cara a fora. En ambos casos de sección circular e cor clara co terzo distal escurecido. Nos machos o pescozo aparece con xugueira destacada, mentres que a papada ten un discreto desenvolvemento en ambos sexos. O tronco é amplo e harmónico, con cruz ancha e igual no dorso e no lombo, que describe unha liña de relativa rectitude. O tórax é amplo, con costelares cilíndricos e peito ancho, así como un ventre voluminoso. A grupa é espaciosa, longa e plana. A cola, de nacemento dianteiro, tamén é longa e remata nun borlón grande. As extremidades da limiá son de lonxitude media, fortes, ben achumbadas e con pezuños duros. O sistema mamario, de cor rosada e pel fina, está ben desenvolvido e presenta unhas mamilas ben implantadas. A
A capa é castaña, moito máis escura no terzo anterior do corpo, con cabos e extremos negros, ao igual que nas aberturas naturais, así como no fondo dos testículos e ao bordo da cola. A cor dos machos, en xeral, é máis escura que a das femias. As características de rusticidade, facilidade de manexo e mansedume fana óptima para a cría en sistema extensivo, con aproveitamento de pastos e suplementación de cereais e erva seca. Ademais, xoga un papel fundamental na vida do rural, tanto no aspecto e o cuidado do medio ambiente paisaxístico como desde os puntos de vista social e económico. A súa orientación é fundamentalmente cárnica, pero como ten unha boa produción leiteira, tamén se pode explotar a maiores para obter queixos de gran calidade. Gran parte dos animais sacrifícase entre os 9 e os 12 meses, aínda que tamén se comercializa carne de bois e vacas, obtendo uns produtos únicos e diferenciados. Polo seu porte, as canais desta raza presentan unha conformación moi boa, con becerros que ao sacrificio acadan facilmente os 200 kg canal. Contan con boas porcentaxes en cuartos traseiros e pezas extra de primeira categoría comercial, as máis apreciadas, como o lombo, o solombo, o redondo, a cadeira e a contra. A carne que se obtén é de excelente calidade, cunha cor, unha tenrura e un sabor inigualables, así como unha distribución e infiltración graxa adecuadas, sen dúbida favorecida por dous factores fundamentais: as propias características da raza e a forma de cría tradicional. A graxa intramuscular non é abundante, pero si ten unha adecuada proporción de ácidos graxos insaturados, omega 3, omega 6 e ácido linoleico conxugado, todos eles con propiedades cardiosaudables. Gran parte dos criadores comercializan baixo a súa propia marca a través de canles curtas de proximidade, como carnicerías, tendas delicatessen especializadas e restaurantes, e de forma directa do produtor ao consumidor, producindo e comercializando en algúns casos en ecolóxico. A Limiá é unha das razas autóctonas españolas admitida para o emprego do logotipo 100% raza autóctona, o cal funciona como unha marca de calidade para as súas producións. A promoción a través de feiras e mercados anuais, tanto de carácter internacional como autonómico e comarcal, resulta de vital importancia para dar a coñecer a raza e os seus produtos ao público en xeral e a posibles novos gandeiros que queiran traballar con este tipo de animais. A Semana Verde de Galicia, que se celebra anualmente en Silleda, é a principal feira de referencia. Ademais de ser punto de exposición, nela póñense á venda exemplares vivos e realízanse concursos morfolóxicos da raza. As feiras gastronómicas serven de estímulo para a venda dos produtos destas razas, dado que é unha forma de promoción directa de cara ao consumidor final. Todos os anos se realizan distintas mostras nas que se lle presenta ao público a calidade desta carne e as múltiples posibilidades que ofrece na cociña. Neste senso, a exhibición gastronómica máis notable é o Salón de Alimentación do Atlántico Salimat, que ten lugar en Silleda, un escaparate onde se mostran as exquisiteces culinarias e as distintas presentacións dos produtos da raza.
A Asociación de Criadores da Raza Limiá, Limiaga, foi fundada no ano 1999 a iniciativa da Xunta de Galicia e dos criadores da raza existentes nesas datas. Limiaga é a entidade recoñecida oficialmente como xestora do libro xenealóxico da raza e está integrada dentro da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, BOAGA. Entre as súas funcións están as de recuperar, conservar e exercer un control xenealóxico dos animais da raza e colaborar xunto coa Administración e a Federación en todos os aspectos de mellora e promoción da raza. BOAGA dispón dunha web propia dende a que se ofrece información sobre a raza limiá, noticias e actividades máis salientables. Ademais, os criadores socios de Limiaga dispoñen da páxina web para publicitarse, vender animais vivos e carne e tamén para dar a coñecer os excelentes produtos da raza a través de carnicerías, casas rurais e restaurantes que os ofertan.